benvidos á sesión número 8 de actividades físicas Eu fico na casa. Imos aló. A primeira actividade de hoxe vai de saltar obstáculos. Como vedes, a modo de valla eu coloquei o pau dunha fregona, dunha mopa e dunha escoba sobre unhas botellas de auga, pero vos podedes empregar os obxetos que teñades a mano. Que imos a facer? Neste primeiro exercicio imos a intentar saltarlos. Vamos a intentar saltarlos con un só pé. Podemos facer ida e volta. Outra variante podería ser facer a ida elevando primeiro o pé dereito e a volta co pé esquerdo. Probemos. Agora, imos a intentar saltar os obstáculos cos pés xuntos. Tende cuidado, se vedes que está moi alto, podedes buscar a maneira de facelos un pouquinho máis baixos. Tamén podedes intentalo de costas, marcha atrás, continuo, despaciño, para non tirar os obstáculos. Imos a facelo un pouquinho máis emocionante. Collemos algún obxecto, peluches, xoguetes, pelotas e un recipiente para encestar. Imos a intentar trasladar de un lado a outro os obxectos saltando os obstáculos. Como podemos facer? Pois podemos facelo de maneira libre ou marcando, por exemplo, a ida dunha maneira e a volta de outra. Neste caso, eu vou a ir saltando con unha soa perna e vou a volver marcha atrás. E agora vou a ir saltando cas dúas pernas e vou a volver de lado. Probade o que vos queirades, dádelle a vosa imaginación. E xa sabedes, cantos máis xoguemos, mellor o pasaremos. Co cal, podedes crear unha competición coa familia, cronometrándonos para ver quen o fai mellor e máis rápido. Intentadlo! A segunda actividade de hoxe tamén vai de obstáculos. De feito, imos a empregar a mesma colocación que empregamos para a primeira actividade. Así aproveitámola, de acordo? Que temos que facer agora? No canto de pasar os obstáculos por arriba, tócanos facelo por abaixo. Imos a reptar por debaixo dos obstáculos. Imos a intentar pasar os obstáculos reptando boca abaixo. Tumbámonos no chan, co corpo ben pegadiño e comezamos a reptar con a axuda das mans e dos pés. Tede moito tino de non tirar os obstáculos. Outra das maneiras de pasar os obstáculos por abaixo sería reptando, pero boca arriba. De novo, podedes intentar incrementar ou diminuir a dificultade do xogo en función da altura na que coloquedes os obstáculos. E xa sabedes, intentade xogar en familia para pasalo mellor. E xa sabedes, actividade física e a ficar na casa.